Vale. Grazas. Podería falar Se con... quere falar co servizo de problemas físicos, diga problemas físicos. Se quere falar co servizo de problemas psíquicos, diga problemas psíquicos. problemas psíquicos. Se os seus problemas teñen que ver coas adiccións, diga adiccións. Se teñen que ver coas reaccións, diga reaccións. E se teñen que ver con medos ou obsesións, diga varios. Relacións e varios... adiccións. Non é posible detectar o problema. Diga unha palabra chave que lle permita ao servizo detectar o problema. Angustia. Recibido, angustia. Defina menos de 20 palabras o problema que produce angustia a nivel grave. Están a piques de sacarme a casa, porque... Non, e agora estou soa. Morreu a persoa que podería axudarme. Polo menos falar e pensar. Polo menos... Supera vostede o límite de 20 palabras. Morte, débedas, soidade. Precisanse un mínimo de 5 palabras para detectar o problema. Morte, débedas, soidade, soidade, soidade. Detectar o problema, non se retire, por favor. Que as oportunidades se ofrezcan os mellores prezos cada día e confianza. Só hoxe Xirelo Granda custa 45 euros o kilo. No teo ganas de confianza. Vivamos como galegos. Estamos a falar co Departamento de Angustia Aguda con posibilidades dun desencadenamento autodestructivo. Por favor, diga alto e claro a primeira palabra que lle veña á cabeza. Tristeza. Unha tristeza moi fonda. Todo me dá tristeza. Non se retire, por favor. Pero teño ganas de chorar. Escoítame. Solicita tu tarxeta El Corte Inglés e apraza túas compras cómodamente. Desfruta de bandexas exclusivas e descontos en El Corte Inglés e establecementos adheridos. Precisamos da súa colaboración e claridade. Respire, por favor. Inspire, expire. Repita. Todos os problemas teñen solución. Todos os problemas teñen solución. Agradecemos a súa colaboración. Non se retire, por favor. Pasaremos aos sentidos. Está vostede a falar co Departamento de Diagnóstico e posibles solucións. Está vostede a piques de atopar unha solución ao seu problema. Parabéns! Primeiro consello. Debe vostede repetir todos os problemas teñen solución. Todos os días ao despertar. Debe vostede escribir esta frase e pegala polos cantos da casa. Mesa, espello do baño, Non teño espeño no baño. no corredor, na porta da casa. Vame quitar a casa. Estou soa. Se vostede quere a solución estará máis cerca. Pero estou soa e non teño espello no baño. Defina nunha palabra o seu estado actual. Cansa. Detectamos unha importante evolución desde que vostede pronunciou a palabra tristeza ata que pronunciou a palabra cansa. Parabéns! Parabéns! Repita vostede, eu son protagonista do meu proceso. Por favor, estou cansa de repetir. Non me pode dicir parabéns. Hai un erro. Non me pode dicir parabéns. Non pode. Hai un fallo. Detectamos un aumento importante de agresividade. Stop. Se vostede continúa nesta actitude, verémonos obrigados a dar por finalizada a atención. Stop. Non podo pegar un papel no espello do baño. Non o entende. Non podo. O sistema foi o posible por vostede. Vostede non permite que o sistema axude. O sistema dá por rematada a sesión. Pode vostede chamar cando desexe. O sistema ofrece segundas oportunidades. Gracias pola confianza no sistema. Pero non pode dicir... Eu non teño... Está vostede chamando a El Corte Inglés. En que podo axudar? Teñen espello de baño. Na sección de mobles e na sección de cuartos de baño. Desexo vostede que o pase con algún dos departamentos? Non, grazas, só era por saber. Moitas grazas. Outra cousa, podería, por favor, dicirme algo, non sei, bonito? Que teña vostede un bo día? Sí, pode valer, sí. Que teña vostede un bo día, un moi bo día. Está ben, moitas grazas, moi amable.